Bien, boa tarde a todos e a todas. Damos comezo a este acto de clausura da 31ª Semana Galega de Filosofía que organiza a Aula Castelao coa leitura das conclusións por parte de dona Montserrat Fernández Arén. Boa noite. É preciso invertir a opinión xeral segundo a cal a motivación para concibir outro estado de cousas e a dureza dunha situación ou os sufrimentos que le impón. Sucede xustamente o contrario. Só dende o día en que se pode concibir outro estado de cousas, unha nova luz alumea as nosas penurias e sufrimentos e decidimos que estes son insoportables. Isto di Jean-Paul Sartre nun lugar de o ser e a nada. E a continuación insiste. É a partir de que se proxecta cambiar unha situación que esta se manifesta como intolerable. Atopámonos arestora nunha situación na que a realidade que estamos a vivir se nos presenta, ademais de como dramática, como intolerable. E na propia cualificación da mesma como inadmisible, vai implícito o imperativo da súa transformación. De aquí que a Aula Castelao de Filosofía decidise dedicar a 31 Semana Galega ao tema da revolución en tanto cambio cualitativo. As diferentes persoas que nos honraron coa súa presenza aquí e analizaron o tema proposto ao longo desta semana viñeron incidindo en tres liñas sobre as que nós queremos estruturar estas conclusións. A primeira delas é como é a realidade na que vivimos, como é no económico, no social, no político e no cultural. A segunda, cales son as causas desta realidade. E a terceira, o imperativo que se deriva das anteriores, que se deriva, por tanto, da análise da realidade e da identificación das súas causas. Este imperativo consiste en amosar a necesidade dunha mudanza na base, dunha revolución, en contraposición ás outras dúas respostas posíveis ao estado de cousas padecido. A rebeldía sen programa que queda mero estoupido estéril e, por outro lado, a introxección da impotencia. A nosa realidade económica ten un nome. Chámase modo de producción capitalista. É hora xa de abandonar os eufemismos. O funcionamento deste sistema non ten como finalidade a producción de bens que satisfagan as necesidades de todos, senón que a súa lei é a do beneficio privado baixo un réxime de propiedade absolutamente desigual. A desigualdade non é, pois, unha consecuencia accidental do sistema capitalista, senón o principio sobre o que este se ergue. Como dixo Marx, o capital só pode vivir á maneira dun vampiro, e nunca hai suficiente sangue que o colme. A crise económica que estamos a padecer non é máis que unha consecuencia lóxica dun feito constatable. A voracidade do capital non ten barreiras de contención de seu, e o único que fixo que este amosase unha face máis mol ou máis dura dependeu únicamente de medidas de control contra perigos que ameazaban con derrubalo. A socialdemocracia comezou a perder sentido para este no preciso momento no que o único sistema con forza para lle facer fronte a URSS cae. O sistema parece non precisar hoxe de carautas e volve deixar o descuberto unha realidade interna que nunca deixou de existir, as clases sociais. Sabemos que este sistema económico se rixe polo só principio do beneficio, no que o único valor é o valor de cambio, por obra do cal todo ben se converte en mercadoría. Nel, as únicas relacións posibles son a da acumulación de capital por parte da clase propietaria a expensas da explotación da clase mayoritaria, a clase traballadora, hoxe abocada a non ter nin traballo, ou a emprazar un novo significante, working poor. No económico, explotación. No social, exclusión. A actual crise sistémica levou a desigualdade xa existente a niveis paroxísticos. Desregulación económica, desemprego, precarización das condicións de traballo, isto sumado á privatización dos servizos públicos que podían contribuir a atenuar as consecuencias desta desigualdade, o que constitúe unha clara mostra de que o capitalismo e as súas élites se enriquecen á conta de universalizar a pobreza. No caso de Galicia, todo isto ven engadirse a unha operación de desmantelamento do noso tecido productivo propio
a través do cal se nos condenou non só a dependencia económica, senón incluso a alimentaria. Hoxe, a mocidade galega vese obrigada a emigrar para sobrevivir, como anteriormente se veu forzada a xeración dos nosos pais e a dos nosos avós. No político, os estados xa non agochan a súa función de simples xestores ao servizo do grande capital. Os nosos gobernos están cedendo a xestión da nosa dignidade, o dereito a unha educación digna e o dereito a ser asistidos en caso de enfermidade, a voracidade absolutamente insaciable do monstro. A situación é esperpéntica até tal punto que a banca, rescatada dos seus desfalcos privados con capital público, atesoura vivendas desocupadas, mentres miles de familias non teñen un teito baixo que habitar, sendo desafiuzadas polas forzas de seguridade que pagan cos seus propios impostos. Ao tempo que sucede isto, ao tempo que se atenta reiteradamente contra a vida e a dignidade dos que estamos vivos, preséntasenos como inviolable o dereito á vida dos non natos, desposuíndonos ás mulleres do dereito a decidir sobre os nosos corpos, coa finalidade de reverter as conquistas das loitas feministas encamiñadas a que ser muller non fose un destino ou unha condena. Asistimos, en definitiva, a un baleiramento da categoría que as democracias liberais ergueron como a súa grande bandeira contra o que chamaron de forma perversa o totalitarismo. Esta bandeira era a categoría de cidadán como suxeito de dereitos. Ben é certo que esta categoría non chegou a ser nunca universal, mas hoxe a exclusión ten lugar no seo mesmo da propia categoría. Os propios cidadáns están excluídos dos dereitos de cidadanía. Unha vez que a loita de clases se volve a facer evidente, o sistema capitalista volve a poñer en acción mecanismos de defensa contra o seu derrube. Tentar anular a conciencia daquela, fomentando o enfrontamento dos traballadores entre sí, os duns sectores laborais con outros, os seguros cos precarios, os do país cos inmigrantes, impedindo a fraternidade e garantindo a perpetuación do sistema. Asistimos a SEMADE, ou ben a criminalización da aposta revolucionaria, ou ben a súa ridiculización en tanto ideoloxía obsoleta. Mais compre observar como certas aseveracións do manifesto comunista se amosan máis verdadeiras hoxe que no momento da súa escrita. O que o sistema a estas alturas pretende é converter a nosa pobreza material en miseria, despoxándonos dos medios que temos para tomar conciencia da realidade, e nomeadamente do principal destes, do pensamento como capacidade de distanciamento reflexivo, comprometido e crítico. A supresión da filosofía no ensino medio é unha medida claramente encamiñada a desposuirnos da nosa autonomía intelectual fronte á ideoloxía dominante. A Aula Castelao convoca unha vez máis ao retorno do pensamento filosófico. Estamos vivindo unha regresión en dereitos e en condicións de vida materiais que nos retrotraen ao século XIX, onde se volve a facer verdadeira a frase de Marx de que o proletariado non ten nada que perder agás as súas cadeas. Galicia, pobo colonizado e explotado a un tempo, padece todas as eivas analizadas en grau superior. Na realidade galega, a opresión nacional e a explotación de clase alíanse, formando unha mesma e única contradición a superar. Nin a nosa economía, nin os nosos conflictos propios, nin a nosa identidade política son recoñecidos nin respetados. Arrincousenos a nosa historia, a nosa lingua, a nosa dignidade, e a única entidade dun ser ao que non se lle permite decidir sobre sí é a escravitude. Nos pensamos que outro mundo, que outra sociedade é posible, e temos claro que o que non é posible é outro capitalismo, que un sistema que nace da desigualdade e que medra en progresión directa co incremento da mesma, por moito que se reforme, nunca poderá ser igualitario. A construción dun marco político e social xusto, de convivencia, onde se respete a dignidade, pasa porque a clase traballadora, os desposuídos, os povos colonizados, asumamos a nosa identidade nacional e de clase. Pasa por constituirse en suxeito político consciente e organizado, para que o poder, esta vez sí, pertenza ao pobo, xa que hoxe as nosas democracias liberais se están revelando como que en esencia nunca deixaron de ser unha combinación de plutocracia e de oligarquía. Se a asunción do internacionalismo proletario
entendendo o significante proletario como unha toma de posición subxectiva e non como unha condición obxectiva, é a condición previa para calquera emancipación. A soberanía e a autodeterminación son os requisitos necesarios para poder levar a cabo. Pois en poder político, para reapropiarnos e decidir sobre os nosos recursos, todo dito até aquí ficaría en pura teoría. Dende a Aula Castelao de Filosofía, pretendemos nesta 31 Semana Galega, partindo do noso ámbito social específico de traballo, que é o do pensamento, contribuir a unha transformación que cada día se nos amosa máis imprescindible. No camiño cara a unha sociedade sen clases, sen explotación, onde os individuos e os povos se poidan desenvolver libremente, preceden nos moitos homes e mulleres que nos deixaron o seu legado de pensamento, traballo e loita. Non podemos permitirnos caer no desánimo ni na desesperanza. Acompáñanos a memoria, mais danos azos tamén o presente, as revolucións que hoxe están en curso e as que agardamos están por vir. Pete Seeger, finado este ano, popularizou unha canción que se convertiu no grande himno para o movemento dos dereitos civis en Estados Unidos, We Shall Overcome. Dicía así: no fondo do meu corazón eu teño fé. Camiñaremos a man algún día. Non temos medo hoxe. Algún día venceremos. Boa noite.